Son Alex Charlón, un dos 3 cantantes de Ataque Escampe, e para min é un honor participar desta iniciativa a prol do Día das Letras Galegas do Concello de Teo. Queríavos presentar o videoclip dun dos nosos últimos temas, O que pode un corpo. Hai un verso nesa canción que fala das propias letras galegas, e ademais este ano dedicanllas a Carballo Calero, que é un referente total para os que acreditamos nunha lingua galega con potencialidade prácticamente mundial. Non sei que lle suxerirían uns versos desta canción que din: coidade o sobriño para que non se perda neste gueto portugués. Como diría Spinoza, o filósofo cuxa vida inspira a letra da propia canción, o que pode un corpo nunca o saberá ninguén. Bueno, pois o que pode a lingua galega, esa lingua mundial, nunca o saberá ninguén. A coidada daquela. Feliz Día das Letras para todas. Escoito rock de estadio cando non me ve ninguén. Necesito o son de ambiente baixo a pé. O Espinosa de Carballo chamábame cando empecé filosofía por amor, pero xa onde foi. Hoxe honro aquel surfeiro contra outono foi bater, pero que pode un corpo nunca o saberá ninguén. Un sobriño deixou comigo na conserveira, preguntan por el, axusto os lentes e respondo que todo ben. Un día verán a luz os meus escritos, cando eu non estea, bailade malditos. O que pode un corpo nunca o saberá ninguén. Estadio non é malo se fai ben. Vou da lata ao mar, no mar salto outra vez. A sustancia desta vida é tan extensa que xamais se ve, pero detrás de Clarence Clemons toco a capé. E dedicarán as letras do paixiño cuspido na tumba, coidado sobriño para que non se perda neste gueto portugués. Un día verán a luz os meus escritos, borremos a morte, cantade comigo que os corpos poden nunca
saberé